Ningún neno sen xoguete de Silleda xa está lista para comenzar a súa andaina. Os xoguetes están preparados. Todos nós, tanto alumnado como profesorado, trouxemos xoguetes pensando en unirnos a esta campaña. Pois debe haber como uns 100 xoguetes, algúns son novos, outros están en bo uso e outros non tan ben, pero bueno, unha vez que os preparamos, axeitámonos para envolver e quedaron de moi bo ver. Hai que realmente agradecer ao Instituto Pintor Colmeiro, sobre todo o ciclo medio de comercio e o ciclo superior de marketing e xestión comercial, esta boa acollida, realmente esta recollida e aparte, pois evidentemente o fabuloso empaquetado, non? Que fai que actividades deste tipo entre os estudantes, os profesores e o concello pois poidan ir cada vez funcionando mellor no concello, non? Foron os que fixeron os envoltorios, os lazos, axeitados a cada agasallo. Estes xoguetes, evidentemente, desde o Departamento de Servizos Sociais, o que se procederá pois, é a agasallalos, a repartilos nestas datas de Nadal entre aqueles nenos e nenas que máis os precisan. Pensamos unirnos a esta campaña de Ningún Neno Sin Xoguete, posto que toda a iniciativa saiu da Rosa Orientadora e en colaboración cos ciclos, tanto medio de comercio como superior de xestión comercial e marketing.